facer o experimento da flor. Vamos necesitar un recipiente, auga e unha flor. Primeiro hai que botar auga no recipiente. Logo hai que facer unhas flores e doblar os pétalos e que queda así. E logo ao final botamos as flores no auga e podemos ver como se van abrindo.